A cidade infantil Príncipe Felipe conta cunha nova entrada e unha nova rotonda. Con esta obra, a Deputación de Pontevedra pretende resolver os problemas de circulación e de seguridade que había nesta zona da cidade. Vimos que había un problema de inseguridade claro, evidente, de circulación, de mobilidade, de accesibilidade, e que había que darlle unha solución. Pois ben, hoxe aquí é deses días que para unha persoa como a min, que pois temos un cargo público e que nos dedicamos á xestión pública, pois que efectivamente falamos de satisfacción, porque vimos un problema, analizamos cal podía ser a solución e implementamos unha solución. E se por encima esa solución pois queda bonita, que máis imos a decir? A mellora da estrada non soamente resolve diversos problemas de mobilidade, senón que ademais moderniza a estética do centro. Un feito relevante de como se enfocou a obra é a torre esa, o farol ese que hai aí, que é único. O sea, un prototipo que seguro que se vai a estender a outros sitios, incluso a estética nos di moito, non? Aí se evitan os brazos, se evitan esas digamos, eses báculos invasivos e demais, para lograr unha solución pois de calidade. Ao Príncipe Felipe acceden diariamente 1 millar de persoas, a maioría nenos e nenas. Por iso era tan importante, tanto para a Deputación como para o Concello, adaptar a zona ao modelo de cidade no que o principal é a seguridade do peón. Isto é un primeiro chanzo de un cambio sustancial na mobilidade arredor dun equipamento tan importante como o Príncipe Felipe ou como será o futuro Gran Montecelo, non? Unha obra que remata despois de 3 anos e medio de traballo e na que se invertiron 550.000 euros.